Ola a todos, feliz ano novo. Ui, que cariñas de cansancio vexo por aí. Cariñas de cansancio, anacos de turrón rexeso, o normal, Porque o ano novo agora celébrase como o resto do Nadal, con moitas comidas familiares, agasallos, luces, visitas aos centros comerciais, pero houve un tempo no que o ano novo tiña outro significado e recibíase cantando. Cantábanse manueles, xaneiras, bailábase, porque estas datas eran moi importantes. Era cando comezaba o ciclo natural. É dicir, que agora a terra está descansando, pero dentro de moi pouquiño hai que empezar a traballala para que dé os seus froitos alá polo verán e polo outono. O que vos propoñemos esta noite en Alalá é precisamente iso, facer un percorrido polo ciclo natural do ano. Eso sí, guiándonos polos traballos e polas músicas propias de cada estación. Nos solos non sabemos, así que tivemos que vir ata un sitio onde se conservan moi ben estas tradicións. Estamos en Toutón. As protagonistas hoxe son as pandereteiras de Toutón e os veciños destes lugares, que nos van levar, como vos decía, polo ciclo natural do ano. Quedades? É a primeira noite, o primeiro Alalá do 2008. 2008, que raro soa, non? Hoxe, aquí en Toutón, imos poñer os pés na terra, para tocala, para recendela e para traballala, porque a terra dá, pero tamén pide, e cada cousa no seu tempo. Para empezar, cando o ciclo natural, colleremos sachos e legóns e asistiremos a unha auténtica labrada, como as que se facían antes. Despois iremos cortar o millo para facer a matoca. Entraremos nos segredos do muiño e aprenderemos a facer pan de millo. Estaremos cando toque atar e podar as viñas e deixarémonos a fumar a carón dunha boa potada de caña. Pero, ollo, todo isto sen deixar de tocar, cantar e bailar, porque en Toutón, desde a sementeira ata a esfollada, o traballo sempre se acompañou con música e moitas ganas de pasalo ben. No inverno a natureza parece que monea. O frío adormece a terra, as plantas e as mans dos que traballan. Hai menos labores, pero os que hai son duros, porque podar e atar as viñas, aínda que parece sinxelo, deixa as costas e o pescozo feito trizas.
Así e todo, esta estampa era e segue sendo habitual en Toutón, e tamén niso uns axudaban os outros e os outros os uns, facíase render o tempo e o traballo. Isto que mirades aquí, que é de alambre, e ten postes, era todo de madeira. Con a poda limpiábamos os piñeiros para que as viñas estiveran moito máis bonitas, con estacas, xuntábamos un montón de xente, ao mellor, que che vou dicir, 7, 8 ou 10 personas. Iban buscar a madeira, arreglaban nun día uns, outro día outros. Non tiñamos eso, como se dice, había unha unión. Agora, claro, estamos máis separados. Eu penso que éramos máis felices antes, que non tiñamos nada, que somos agora que temos todo. O costume de ir a axudar mantense, pero agora tamén o fan as mulleres. Hai anos eran os homes da casa os que se encargaban de podar e atar as viñas, pero a necesidade obriga, e cando eles emigraron ou buscaron outros traballos, elas botaron mando bimbio, e se agora son espilidas, imaginade como eran de novas. Cando eu tiña 20 anos, 18, íbamos, por exemplo, cos animales, e cantábase en todos os lados. A cuidar dos animales xa se cantaba. Cando ibas ao tuxo, que se chama para as cuadras, cando ibas á leña, cantabas en todos os sitios. En cada esquina se cantaba. E cando agora dicen, os seráns se facían no inverno, pero no verán facíanse festas nas encurcilladas. Nos domingos, nas encurcilladas, facíanse festas de pandeiretas. Antes había moita xente, en cada casa había por lo menos 6 ou 7 personas. E hoxe quedache un vello, 2, as casas cerradas. Tamén aquí, cos anos, moitas casas foron quedando sen xente e algunhas eiras encheronse de silvas. Sen embargo, os que nunca marcharon e algúns que xa volveron seguen atendendo as viñas ou botando unhas berzas, como sempre se fixo, sen fresadoras nin cavadoras, a puro brazo. Dicían que a verdura en outubro que era a mellor, que planta a berza no San Miguel, vai a ela cando quixer. Era despois en noviembre e a última pois botábase en marzo, cos patatas. Si, antes levabas un traballo enorme, porque había que cavar a peito, raspar pior que isto, había moita erva, as vellas estaban folgadas de moitos anos, estaban folgadas ao mellor de 4 ou 5 anos e aquilo era todo a peito, todo a brazo. Non sabemos se isto é o que agora se chama agricultura ecolóxica, pero é a que sempre se practicou aquí en Toutón e podemos asegurar que a verdura sabe a gloria. Como era aquel Nadal que vos recordades en plena posguerra? Porque non tiña nada que ver co de agora, está claro. Eu moi mal, non había nada, únicamente que se comía na Nochebuena, era ao mellor unhas sopas de viño, botábase pan, a amolecer na pucheira de viño quente, con azúcar, comíase aquilo, e comíase ao mellor un xerelo que non comía, ou pulpo. Despois quedábamos a dormir, facían un lume moi grande de roda de lareira, e aí facían cama de carqueixas, e quedábamos a dormir ali toda a noite. Pero entón dormiades, non? Na cociña, uns encima dos outros. Era unha miseria, na casa de miña nai. Carqueixas nunca dormían, nos follatos sí. E na casa de miña nai era unha miseria, dormíamos uns pos pés, outros para a cabeceira, nunha cama de follatos. Recordas os primeiros dulces de Navidad, Lola? Sí, o que recordo son figos e uvas, era o que había en Navidad. E entón, cando aí, que xa foi cando me casei, os primeiros programas que apareceron foron da Estroga, que os traían de Barcelona. Aquilo era como a quen comía a gloria. O torrón, empezámoslo a comer naquela, que tampouco comíamos. Gardábamos o torrón, gardábamos todo para o día da novella. Anís, que entón tomábamos unha copiña de anís, un chupito, así. Cal é o primeiro regalo que te recordas de Reis? Pois xa non me recordo moito de regalos, porque os regalos para Reis poucos tiña. Nada. Antes non daban. Nada. Reis nada. Pois será que non tiñan, Mira, xa estábamos acostumbrados que os Reis xa non tiñan nada. Claro. Non tiñan así cousas de xeito para nos dar, e entón xa non nos traían nada, nos tamén xa non facía ilusión ninguna. E se lle podera despedir agora, que lle pediríades? Eu que sei, o que lle pediría que me dera saúde. Que pedirías que che dera saúde? Sí, bastante. E ti, Lola? Do resto. Eu igual,
Porque hoxe non hai falta de nada. O resto... Hoxe temos todo. E iso non é un pouco soberbio xa o que temos? Iso para min que xa é unha soberbia Ai, do sí, que sí. vivín. Que traballos se facían no inverno? Eu que sei, no inverno... Tocaba facer o gardente. Eu sei. Eu miro así con cara de pilla porque Marina sigue facendo o gardente. Marina ten pavos, ten galiñas e porcos, pero o máis curioso desta simpática muller é que leva desde cativiña aprendendo o dominio do pote. Cando o cañeiro chegaba á súa casa da Boal, ela xa estaba axexando. E agora fai unha caña impresionante. Estou a botarlle as videiras ao pote e a botarlle o colmo para que o bajazo non se pegue no pote. A agua ten que levar unha pouca de agua por baixo. Agora botamos o bajazo. Dios, este traixe bastante viño, Susana. Oh, non sei, pero... Sabes cando se xuntaban máis era na noite. Na noite, porque facían a aguardente toda a noite. Anto iba a juventud e a xente maior, puñanse a xogar as cartas, puñanse ali arredor do pote, como lle chamábamos. Cando as tiñan, cando non asaban mazáns ou peras, estábamos ao mellor teastres aos 4 da mañán. Que división tiñamos nós? De para ali para o pote, pasábamos de maravilla, porque iban os rapaces a todo para ali, por mozo e ala. E nós pasábamos ben. Podemos acabar lá para as tantas da noite. O pote no cocal, que sea. Eva, vai buscar a mastura. Mira, xa empeza a salir que isto depois xa non hai canjo ante aquí. Unha vez que o proceso está en marcha, toca ter paciencia. Haberá que agardar unhas horas ata que o gardente comece a pingar no caldeiro, así que mentres Marina aproveita para ir buscar as vacas á leira e gardalas na corte. Despois cae a noite e o frío de fora hai que escorrentalo dentro. Porque a estas horas o traballo máis duro xa estaba feito, pero como hai que seguir agardando, o mellor para matar o tempo é darlle movimento ao corpo. Xa vedes que en Toutón calquer lugar é ideal para poñerse a cantar e bailar. E aquí a quentura do pote da caña levanse organizados moitas troulas, noites inesquecibles nas que só se precisaba unha pandeireta e alguén que cantara ata non poder máis. Iso sí, cando tocaba repoñer forzas había un manxar especialmente solicitado, as sopas de cabalo cansado, é dicir, pan mollado en viño tinto cun pouco de azucre. Iso sí que daba alas. Así pasábase o inverno, o frío matábase traballando, o tempo bailando e cantando e o cansancio cun groliño deste reconstituinte destilado no pote. Jesús, lo vacío, Toma, María José. Non me digades, a ver, se tomabades un chupito de anís antes, como non ides tomar un chupito de aguardiente agora? Ui, se non a tomas ti que a fixeche, se fiarme. No, pero eu non, eu probo, pero non tomo, Pois vamos a brindar. Veña. Feliz ano. Feliz ano. Feliz 2008 que os veña. Que non traballes tanto, Marina. Bueno, hai que traballar, porque entonces tamén se non imos ben, entón iríamos peores. Bueno, pois logo que traballes moito. Proba, que non me fío, é que ti non a estás probando. E fixéchela ti. E basta que molles ti o bico aquí, non nada. Fixen eu esta? Sí. Si, seguro. A ver. Aguardiente non sabe se a fixen eu que ne fixo, Ai, non sei. No, esta, pero sei que eu fixen unha potada de aguardiente. É verdade. Estás me dando largas e me estás probando, A ver, probámola. Está buenísimo.
Iso está... Isto que está. Pois se chama Marina. Jesús, non me foi non, pero o ben que só con meu huevo, Que é un placer estar aquí en Toutón, dígolo en serio, Dígolo en serio, porque se vive un ambiente moi especial. Como se consigue eso? Como se consigue ter esta xente maior que a veces se vai un poquinho para baixo e hai que darlle un poquinho para arriba? Máis que nada eu creo que a veces a xente maior, pois, non sei se por ser maior, non? Pois a veces tamén, claro, ten eses baixóns, pola edad, por enfermedades, por cousas, non, da vida. E necesitan tamén que a xente nova, pois, que lle den esa alegría, ese impulso, de vamos aquí, vamos, cando vamos ao serán, pois vamos a bailar, ou vamos a cantar, ou... Pero, claro, necesitan alguén que lle bote pa diante, non? Que lle dean ese tironciño. Un pixonciño. Sí. Pero solo, nada, así, mételle a primeira solo, que despois a terceira e a cuarta meten a elas. Uf, na túa casa iba moita xente que non tiña con que comer, non tiña que comer. No, é que sempre foi a casa de, quizá, xa de moita atrás, xa de meu bisabuelo, que dabanlle o pan casi a todos os que non tiñan. Non é que fora unha casa rica, pero, bueno, era de labranza, e aí el sempre tiña. Que esa tradición, vexo que a mantedes, a de facer o pan, pero que outras se perderon? Que te recordes de nena e que xa non se fai? Moitas cousas, eu que sei, tiña no liño. Teñer o liño? Na miña casa ainda hai a roca, o fuso, como se chama, a espadela, iso perdeuse. Iso xa non hai nin... Que outras cousas sabedes vos que sodes máis novas que se perderan? Mallar o centeo a man, por exemplo. Iso xa perdido de todo. E facíanse burros con palla tamén de millo para o que non tiña leira sachada, como era? Ah, sí, estaba cuidado, se tiña a súa... Iso ainda... Eso picardía. Iso ainda collín eu algo, ainda enganchen algo a... E ainda facemos, Lucinda, ainda facemos. Sí. A que lle fixeron? Antes do San Juan hai que ter as leiras achadas. E o que non as ache, hai que porlle o burro.
Os días van medrando e chega a primavera. Canda ela veñen as duras xornadas de sementar e de labrar. Hoxe imos ir a unha labrada como as de antes. Os veciños preparan o que van levar á leira a noite anterior, o que van usar para traballar e o que van usar para animar as pausas, porque xa veredes o que dá de sí este ramo. Un pouco de viño, tazas e pan, todo queda listo. Listo para que o día seguinte, recén entrada a mañanciña, empece o rebumbio en Lordelo. Todos van chegando puntuais á cita, os veciños que van axudar e os protagonistas principais, a fermosa parella de bois. A labrada xa pode empezar. Pero ollo, porque aquí as labradas son todo un ritual e un non marcha correndo para a leira sen máis, non. Aquí os bois chegan acompañados de toda unha recua de homes e mulleres que van detrás co sacho ao lombo, unha tradición que se facía antigamente que foi pasando de xeración en xeración. Chegou o momento do traballo. As mulleres por unha banda van sachando na leira, que ás veces estaba dura como unha pedra, e os bois pola outra. Ben guiados, os animais van facendo regos dun cabeceiro a outro. Un dos que leva a peor parte é o que torna de que o arado vaia polo seu sitio. Traballo duro, xa vedes, pero atención, sen descoidar a imaxe. Viñeches moi guapa para vir á leira. Claro que hai que vir así guapas, porque no mes de abril íamos así, con pañuelos novos, con mandil, coa falda e coa blusa. Traíades a roupa nova á leira? Sí, sempre estrenaba unha falda, unha cousa así. Veña un pouquiño máis imponente, non comprende? E a mí me parece que cando viñades á leira, que viñades moita xente, aquí pasaba de todo. Bueno. Nas labradas, labrábase cantas veces ao ano? Eso era no mes de abril. O mes de abril. No mes de abril, abril a maio. Os 2 meses. Todos os días, Hortensia? Sí, todos os pero días, non era sendo para un festivos. solo, porque andábamos de uns para os outros. Hoxe lavaraba para min, mañán o mellor lavarábase para esta, o outro día lavaba para aquela outra, e esa xente iba todas as labradas case todo de casa en casa. Como era aquela vida, Hortensia? Como recordas ti aquela época? Era esclava. Era moi esclava, moi esclava. Traballando, esclava, porque claro, Sí. carto non había. E había que traballar nas vegas para poder comer. O día que labraban a túa leira, ti invitabas a comer. A comer. É que se Viña comía? esa xente, facías o cocido. Cocido. De porcos, botabas un pedazo de touciño, patatas, verduras, feixóns, ou matabas un carneiro, un año, pero polo regular, se comezaba, os primeiros que comezaba a labrar, e se daba cocido, os outros xa daban cocido casi Non me digas, se comíades o mismo menú. Porque non quería. Cuidado. Ahora, forza dábamos, Cuidado, Hortensia. Cuidadinho. Non lle teño medo. Non, a estas alturas xino que non. Non botas máis adiante, senón... Cuidado, que non ves que non podes ir máis adiante, hombre. Son bonitos, xa está, perfecto. Ahora que lle facemos? outro daban Temos que apartar. bacalao. Temos que apartar que teñen que pasar despois. Non pasa nada. Siga usted. Buenos días. Buenos días. Siga usted. Que se mentabades, Hortensia? Gran. O gran. O grande que de centeo, de millo. Millo. Se mentabades millo. Entón, despois viñan as sachadas, non? Despois viñan as sachadas, E despois cando viñan se as sachaba? no mes de junio. Que se fai cando se sacha o millo? Porque hai moita xente que nos está vendo que nunca traballou nunha leira. Sachábamoslo co lojón, que agora xa se sacha coa máquina, non? O lojón e íamos cantando pola veiga adiante. Mira, pero todo o día. sachar significaba quitar as ervas malas. Sachar así co lojón, Sí. esto. Errarear o millo. Millo. Porque moitas veces nacían grans moi xuntos, non? Moito, sí, Despois sí. arrancalo o millo e a erva. Pero había competencia, pero oiga, chegaba ao final do rego. A mellor, sí, e a mellor, claro, chegaban ao fin da... Cantaba moitas Cantaba veces. E sempre, que se cantaba, Hortensia? Sachadeiras do meu millo, sachaimo meu millo ben non miredes po portelo, que a merenda logo ven que a merenda logo ven ai la la ai la la la. Aquí mozar e aquí todas, da redor do meu sombreiro, ei vos de casar a todas, se me sobra lo diñeiro, ai la la ai la la la. Fixéchenos parar a todos, pararon hasta os bois, Angelito. Adiós, adiós, sí,
Adiós, adiós, non é, aunque che non digo adiós, levote no corazón, levote no corazón, ai la la, ai la la la. Pero si vais a sachar, Sachando e cantando. Sí. Pero xa hai que estar en forma, Para chegar cerca, mandabas, se non chegabas a acabar a calceiro. esquina, mandábalo lo lojón. Angelito cantou e pararon todos. Isto como é? Isto como é? Había que seguir sachando. Había que seguir sachando, que isto era así. Que é o cantar da aña? Cantar no mes de abril. No mes de abril. Nas labradas, cantamos o cantar da aña. Pois Mandaba collías un ramo un ramo cualquera. Sí. E metíaselle no barato. Para mandarlle para outro cabeceiro. Ai, sí, que bonito, eso. E eu que iba a labrar, collía e daba yo a unha calquera que estuvera no cabeceiro. O chontabo na Entón terra. cantamos, aí vai o ramo, aí vai o ramo. Un desafío, un cantaba dun lado e outro cantaba Vos do cantaba outro. desde lá e de lá contestaba. Exactamente. Bueno, Así que... que bonito eso. E como tocabades o lejón? Así, Estaban marcando un ritmo bárbaro, que estaban apurando a sachar. Acordadesvos do ramo que víamos antes, aquel que estaban engalanando con rosquillas e lazos. Pois velaí o tendes, o ramo, o pan e o viño. Traíase como nunha especie de procesión desde a casa que convidaba a merenda. Nin se sabe de cando ven todo isto, pero sí que non había labrada sen ramo e sen tocar a aña. Antes este era un dos momentos máis agardados do día. Facíase a media tarde e cando o ramo chegaba á leira, o traballo comezaba a mesturarse ca diversión. Os cantares alegraban a labrada e alixeirábase a forza dos legóns na terra. O ritmo marcábano petando cas pedras nos achos, e ao pouco, sobre a terra recén labrada, algún bailarín como Eugenio da Tourona empezaba a sacar puntos. Neste caso xa vedes que aínda o segue facendo. Con ese xeito que el ten e moita cortesía, Eugenio saca a bailar a todas as mulleres que hai na leira, unha por unha. Algúnas veces os tocadores da aña acompañaban o ramo que se mandaba espetado no arado dun cabeceiro da leira ao outro. Isto, como é lóxico, provocaba que o baile xurdise nos dous extremos, como nunha especie de reto. E iso que bailar na leira acaba con un. Pero claro, tanto movimento non hai corpo que o ature, así que ás veces tamén paraban para descansar. Eu sementaba e eu sementei, se me botara no grano mandil, se me botara no grano mandil. Os descansos nas labradas de antes eran breves, porque no mesmo día había que sementar. Aquelas sí que eran xornadas laborais de 7 horas. Agora ben, unha vez sementada e que a grade pasada, a leira quedaba empatenada. Era o momento de descansar un pouquinho.
la primeira noite que veño a tecerame, porque la primeira noite que veño a tecerame, porque la primeira noite quero ver lo que me dame. Ay, la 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 la. Porque non bailades mozas, porque non bailades todas, porque non bailades mozas, porque non bailades todas, e unhas porque teñen novio e outras porque son señoras. Ay, la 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 la. Vou botar unhas cantigas, hai tempo que non cantei. Vou botar unhas cantigas, hai tempo que non cantei. Vou ver a miña garganta, tenta como a deixei. Ay, la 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 la. Eu toquei para bailar, magoadinha de mingue. Eu toquei para bailar, magoadinha de mingue. Eu toquei para bailar, que me ha de tocar a mingue. Ay, la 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 la. Vou a dar a despedida, mais non é para marchar. Vou a dar a despedida, mais non é para marchar. É para dar o pandeiro a que non queira tocar. Ay, la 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 la. Como eran aqueles brans, Adelina? Ti como recordas? Eu recordo os brans en que tiñamos as cociñas apagadas, era a cociña que había dos paus, que non había butano, non había ainda a cociña de ferro, non había nada, había a lareira. Tiñas que botar o poto ao lume, como se dicía, era lume por dentro e lume por fora. Aquilo puñase negro, como a parede desta casa. Eu cando me mandaban fregar o pote... Fregar o pote con estropallo? Que estropallo? Con torrón, un torrón. Coller un torrón de erva no chan, con arena, tiñas que frotar ali hasta que te cansabas. Por fora? Hasta que o pote ás veces quedaba por fora. Por dentro xa rapábamos nós, que había que rapábamos, que se lle botaba. Quedaba limpio. Entón estábamos todos a esperar a ver que era o que rapaba o pote. Que se cociñaba no verán? No verán? Cal eran as comidas do verán? Non me dixas, miña amiga, que era sempre as mismas. Xerelos cocidos con patatas. Mira, xurelos cocidos con patatas. Os xerelos eran ao almorzo. Se traías algunha persona, daban aqueles xerelos cocidos con a cebola. Con a cebola. E despois, a mediodía, era outra vez o xerelo cocido, con un anaco de broa de pan de millo, unha patatiña, que as patatiñas non se botaban, que as patatiñas eran por días de festa, cuidado. E despois, a noite, era o caldiño, que se facía era moito caldo. Por xe digo que había que fregar o pote. E cocíase tamén, non? Cando había unha festa grande, cocíase moito pan. O cocer cociamos todos os 15 días. Ese, como este forno que tes aquí. Abríase e lavabas a mellor 4 ou 5 petadas de pan, metíanse 5 petadas de pan. E ese pan tiña que xe durar para 15 días. E para iso había antes ir ao muiño, ca fariña. Contame do muiño. Mira, do muiño, a mí non me fales do muiño. Que Elena non sei, pero eu fartei-me de ir á maquía. Desde aquí, andando con un saco ás costas, a pías, Unha noite no muiño, unha noite non é... Hoxe xa case ninguén vai ao muiño. De feito, algúns de nós non fomos nunca, nin sabemos o que ali se moía cando se xuntaban todos. Din Marina de Florencia e Marina do Miguel que se amou a falase, o que tería que contar. En fin, non podemos viaxar 50 anos atrás, pero sí que podemos ver o muiño da costa. No verán íbamos ao muiño, pasar o río con sacos na cabeza, traelos de pías á casa, unha fariña quente que te pelaba, a cesta do pescado no brazo, o saco ao lombo, e así era a vida que tiñamos antes. Parte da fariña facíase pan, de millo cocíase, outra parte era por cerdos, cos animales, par vacas. O óleo da fariña era para facer as papas aos críos, cando eran pequeniños,
con leite, ás veces botabanlle unto, que non había leite, e facíanes con unto, ben. Iban as mozas ao muiño, botábanse a cantar, iban os mozos, ás veces cerrabanlle a porta, quedaban pechadas dentro. Confidencias, segredos, contos, faladurías, cantigas, cantas cousas se contaron e ocorreron aquí. Xa nos gustaría veras por un furadiño, pero non podemos, hai que marchar. Cada un tiña as súas horas. Ajá, tiña as súas horas de moer. E eu tiña que librarche o moinho, porche listo para cando tú chegaras para moer, nada de colas, porque tiñamos, era así, cada un tiña o seu día de moinho, as súas horas de moinho. E logo porque ás veces se dormía no moinho. Xo moinho, que tú dices, bueno, pois non lle chega o gran pa a noite. E de noite non lle chega o gran pa a noite. Ou tes que dormir nel, ou senón cargalo nas condicións que che chega hasta por mañán. Que no verán era época de... Que traballos, non? Que se traballos Ai, non me digas, empezabas ás 9 da mañán, co sacho na man, e terminabas ás 11 da noite, sachando nas veigas. Pasaba o mes de San Xoán, viña o mes de Santiago, como non lle chamamos, empezabas a regar. O mellor para regar ás 2 da mañán, viñas para aí ás 9 da noite. Para esperar ás 2 da mañán que che tocaba o teu turno. Pero por qué? Porque era así, e viña para mí. Por qué? Por qué? Porque se xuntaban todas. E o rollo era moito. Sí, sí. Entón falábase do veciño, do que non era veciño, Ai, aproveitábase para facer tertulia. Do novio, da novia, tal, É que pilleu, e a cantar. Cantaban, Aí quería chegar eu. Entón aí as batallas. Entón, como xa había pulgas, aí había moitas pulgas que cando, ai, vas regar, ten cuidado con as pulgas. As pulgas subíanche polas pernas arriba. Non me digas. Eran listas como a demonios, que te deitabas na cama e así que empezabas a dormir, mira, empezaban a picar que polas costas. Tiñas que acender a luz, así que encendía a luz, as pulgas andabanche polas sábanas. Había as camas de follato, que non eran como as caeoras, Sí. do follato. Sí, era de folla do millo, sí. Entón, a dar unha volta, a cama facía un ruido. Cando ibas de rapaz ao muiño, que cantabas? Cantaba unha canción calquera que... Unha noite do muiño, bótalle unha noite do muiño. Bótalle unha noite do muiño, unha noite non é nada. Unha semaniña Unha noite no muiño, unha noite non é nada, unha semaniña inteira, esa sí que é muiñada. Ai la la la, unha semaniña inteira, esa sí que é muiñada. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Ca fariña que se traía do muiño facíanse moitas cousas. Unha era o pan de millo, que duraba ata 15 días. Afortunadamente, en Toutón as mulleres seguen o facendo. Como? Pois así. É traballoso, porque claro, enredache, tes que moelo a fariña, despois tes que peneirala ben peneirada, agora estamos botando auga para ir amasando a fariña, fago un buraquiño así contra un lado, e voulle botando auga pouco a pouco e vou revolvendo pan. Casi miras para que despois non se quede tampouco ni moi seco ni moi húmedo. Normalmente quen cocía antiguamente eran as mulleres. O que pasa que, bueno, no meu caso era un caso entonces raro, porque, sin embargo, miña nai non aprendeu, e fun eu que aprendín, eu mesmo miña irmán, o sea que eu aprendín con meu abuelo. Quen cocía na miña casa era meu abuelo. Aunque despois o pan sabe moi ben, pero a verdad que a hora de facelo, cuidado. Así agora nadie quere facelo pan. Así, claro, vamos, llevas unha panadería, compras un pan, digo, oi, que pan de millo máis rico, pero non ten nada que ver con este. A veces non todo a comprado, sale máis barato, nin é tan bo. Ahora temos que botarlle o lévedo, que é o que axuda a fermentar o pan, deixalo aí tapadiño un par de horas que levede, e despois para o forno. Masa, vai ao forno e deixa o lévedo. Aí está. E deixame o pan ben feito. E cando se cerra a porta, que os coza o pan no forno. Ai, la, la. Agora temos que agardar a que coza o pan. E mentre, Susana aproveita para facer a cea. Sí, esta moza é o que estades pensando. Unha desas supermulleres que o fai todo con tanta alegría, tanto entusiasmo, que un queda prendado. E a fariña do potellole que se lle pon na garganta. Dame un biquiño, non cho podo dar, excusas da teimar que non pode ser.
Mais eu xuro e eu gardo o sagredo, mais eu teño medo de alguén mo saber. A lúa vai encoberta e olé con panos de tapetán. Olliños que ben me queren e olé, nesta terra non están. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Ti estuveches na emigración? Estuve en Suiza. Estuveches en Suiza. E como foi o cambio? A veces é moi difícil de entender para os que nunca estuvemos. Bueno, o que está fora, recordele moito a terriña, a morriña, como se dice. Entre chegar a morriña, como dicía outro, eu morriña non teño, pero que ainda me levei onte, pero a morriña de pensar na familia era grande. Despois ibas para o traballo, claro, non comprendías. En Trépetes o 67 non había, que se facías algo era por señas. Eu estive 12 anos no meu marido. Vale, contame eso, como se están a 12 anos co marido fora? 12 anos, caseme, ora 21 anos. Ora 22, deixoume preñada. Bueno, participaría desos dous. Home, claro, bueno. Aí marchouse, botou alá 12 anos. Cando ves, tiña o fillo de 12 anos. E non estuvo con ele 12 anos? Nin o pai conocía o fillo, nin o fillo. Ai, e como foi eso? Por fotografías. E como foi eso? Bueno, ele escribíame, e mandábame. E eu estaba aquí esperando por ele. Que chegase. E vestíanse de luto cando marchaban os maridos para o Brasil. Sí? Mira que cariño se lle pon. E non puñan roupa clara, mentre os maridos estaban como se morreran. Telo aí fora. Eu non sei tú, pero... Todas será así. No, era pero, así. que E nós aquí fastidiándonos, eles alá pasando ben. Mira o que di ela. Ela di que elas aquí se quedan fastidiando e vas pasando ben. E eles pasando ben. E tú que te crees que non era así? Que pensas? Por vai no Brasil, que era un territorio libre. É quente, é un territorio. É quente. É moi quente. E as brasileiras, agárrate con Eu non quería decir, pero Adelina, pero está... Agárrate con as brasileiras, Ay la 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 la. facendo aquí, me dá a mí que cada vez que visitábades para debullar e para esfollar, pasaba o mesmo, non? Igual. Contádeme, como eran esas sesións? O de follar? De follar, por exemplo, porque eso é de outono, non? Típico de outono. Cando se empeza a facer as folladas? Nos íbamos as esfolladas en outubro, entre outubro e noviembre.
E collíamos o millo e tal, pero despois facíanse de noite, porque de día había que traballar. E xuntábase muchísima xente. Entonces, claro, era a festa que había. Espiga ven, espiga vai. Non me digas... Iban as espigas? Por donde fora. As puntiñas das espigas, a espiga entera, final... Pero había que nos mandaba tamén. Lanzamiento de espigas? Sí. Mi madriña. Despois viñan aqueles mozos, claro, aquelas mozas que eran así, xeitosas. Ela fai así. Todas bonitas. Algúns traen xo rei no bolsillo, outros... Que é o do rei? Que é eso do rei? O rei era unha espiga roja, moi roja, moi... Unha espiga de millo roja. E que pasaba ca espiga roja? Pois coa espiga roja, cando aparecía no medio da arfollada a espiga roja, a moza que a topaba, ou a persona que a topaba, pero o mozo, a moza. Sí. Se era o mozo mellor, iba por ali por naquelas vellas e mozas e todas, a daba un abrazo e un bico. Mira dela, que día, ela xa era un mozo mellor. Mellor que as mulleres, non? Home, claro, porque tiña menos vergonza as mulleres. Así que... Non é que non lle gustara, pero... Mira, se lle tocaba un home, dedicaba a todas as mulleres. Bueno, pero polo regular, que non facía era un home. Era un mozo. Sí, sempre un mozo. Entón aproveitábase coa calor que lle gustaba. Parabas un poquinho máis. Home, claro. Non me digas máis. Aí se que era folleteira. Que picantonas eran. Mi madriña, que perigo tiñan estas mulleres. Vai ser mellor que volvamos á leira e empecemos polo comezo. O primeiro é ir buscar as espigas. Se hai carro, perfecto, e se non, búscase unha solución para carrexalas e punto. Medio revirado, E agora vai me quedar moreniña para sempre. Ai, la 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 la. Iban as parvas vellas. Xuntábase moita juventud antes de empezar a arfollada para que viñeran os mozos. Prendanos para a arfollada. Cantábamos de alto, que os rapaces superan cando era que tiñan que vir. Que os chavales viñan de muller, que ainda levaban unha combinación miña de tira bordada. Empezamos ali a rir, empezamos de cachondeo, despois querían saber quen éramos, non sei, eu iba de home. Sí, dabanche un abrazo. Sí, eu iba de home. Para saber quen eras. E eles agarrábanse para saber se era muller ou era home. Eu era home. Apertar, claro. E cas espigas recollidas que se fai? Pois non o sabemos, pero o mellor é seguilos e a ver que fan. Tirabas a dar, Ai, Dios, que me iba a pasar así. Esas feas pequenichas, a tú ibas No, a era tumba. fantasía, como se chamaba. E era fantasía. Ven aí o viño. Por aquí vai un camiño, por aquí vai o carreiro. Por aquí vai o camiño, meniña, para o teu eigo. Ai, ai, sale lucero del día. Agora que fa? Lembrades o que falábamos antes do rei? Aquela espiga roxa que sempre aparecía nas esfolladas. Quen a atopaba tiña que darlle un bo achuchón a todas as mozas presentes. E velaí tendes Eugenio cumprindo con moito entusiasmo ca tradición. Era un momento tremendo, porque os homes aproveitaban, pero gustáballes a todos, a eles e a elas. Ai, aquí todo. Con tanto entretemento, xa imaginades que as esfolladas sempre acababan sendo moi longas, así que moitas veces prendíase o lume e botábanse unhas castañas a asar para ter o estómago contento. Pero comendo ou sen comer, apalpando ou sen apalpar, non paraban de cantar, e así pouco a pouco, entre cantigas, xogos e contos, o traballo facíase ata as tantas da mañá. Eu xa digo non sei nada.
Lévame no carro, leva. Casi ben. Comeré das máis maduras. Ai, la, la, ai, la, la, la. Ai, la, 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 la. Bebe viño. Que vos parece? Vendo así con castañas, viño e tanto ambiente, un chega á conclusión que non hai botellón que se compare cas esfolladas dantes. Nai por me casare, prometeume canto tiña. E agora que estou casado, só me deu duas galiñas. Ai, que vos está isto, despois de terminar de follar, iso é unha maravilla. Isto deja toda a pena do porta. O malo que ten a troula da noite é que a mañá seguinte hai que erguerse e hoxe volvemos á leira para facela matoca. Isto que vedes é a matoca. Vai medrando e hai que atala ben ata arriba para que non falle e caia. Claro que sempre pode fallar outra cousa. Tamén é boa. Está a tesourinho, A matoca xa está feita, así que co traballo rematado deberíamos marchar. Pero non, porque isto hai que terminalo como manda a tradición, con viñiño e unha cantiga. Este noso amiño doxe, Dios non lo deixe vivir, que nos deu a liberdade. Ai, para nos revertir. Sí que botarías de menos. A parte boa desa época, de cando traballabades tanto, porque... Ai, sabes o que eu botaba de menos? A juventud. Alegría. Os anos. E a alegría, os anos e todo iso, agora xa son máis vellas. É que o que vou, todos decides o mesmo, traballábamos como esclavos, pero había unha alegría. Sí, eso é verdade. Eso era impecable, miña tía. Estábamos deseando que viñera a noite ou outro día para que nos deixaran ir a unha festa. E cando queríamos ir a unha festa, traballábamos que daba justo para que nos deixaran ir. Mamá deixarme ir ou meu pai deixarme ir á festa. Pois veña, cuidado que tenes que ir a cantar, va. Pilar, dime. Mira, unha vez botaron un rei sin furia, dixeme, preguntou-me, eu era pequena. Que viva el querer, el buen carnado, el rey de los reyes. Encontraron con el niño hermoso y la Virgen Madre que en brazos lo tiene. Anunciaron José y María de gozo y ternura. Sus lágrimas vierten. Que viva el verbo encarnado, el rey de los reyes. Adoremos pues al niño dándole. O do pan non se perdeu, pero que tradición se perderon? Ai, perderonse. Mira, que nos está ardendo aquí, a ver se nos vai arder esta muller.
Xa está, listo. Aquí en Toutón, eu non sei que nos pasa aquí en Toutón, que se nos está complicando. Carai. Susana Dañar, isto sí que así ardes. Pues botamos fume. Botamos fume. Has dicho eso, María. Eu botaba as collas nunha fuente. Seguimos. Paramos. Esta son la fiesta de la Epifanía, que la manifiesta desde el día. Que viva y que viva, que viva y que reine, Dios del buen carnado, Dios del rey de los